A presentación desta noite chamase Florais de Bach, unha terapia que é natural, completamente natural, e que nos vai ajudar a armonizar as emoções e a influencia que estas emoções ten sobre a nosa saúde. É unha terapia que non traballa directamente sobre o corpo físico, traballa sobre as emoções, sobre os nosos sentimentos, sobre esas emoções que depois, con o tempo, van producir ou provocar sintomas físicos ou, dito de outra maneira, somatizações no noso corpo físico. Poderíamos dizer que esa terapia do Dr. Bach é unha terapia que traballa na prevención da saúde. Eu costumo sempre explicar que os florais de Bach pouco poden facer sobre doenzas que están instaladas no corpo. Ou seja, se unha persoa ten unha constipación, unha persoa ten unha ferida, unha persoa ten unha doenza, non sei, sarampo ou unha coisa así, os florais de Bach non son o remedio adecuado para curar estas doenzas. Poden ajudar nestes procesos? Poden, porque eles poden acompañar a doenza do doente, poden acompañar todo o proceso emocional e mental que o doente ten ao longo deste tempo en que o seu corpo vai estar con a doenza física. Se o doente está angustiado, se o doente está triste, se o doente está desesperado, ese tipo de emoções sí que poden ser tratados con os florais de Bach, ao mesmo tempo que o corpo recibe outro tipo de medicamentos para curar a súa doenza. O Dr. Bach acreditaba que unha mente armonizada, as emoções das persoas si están armónicas, se a persoa non pensa unha coisa e faz outra, é máis fácil que teña unha vida saudável. Hoxe en día já se fala moito de como as emoções influencian na saúde das persoas, non é? Todo aquilo que pensamos é alimento para a nosa alma, ou seja, nos alimentamos físicamente, mas tamén nos alimentamos a outros níveis. Alimentamos a nosa mente, a nosa psique, con pensamentos, con ideas, con sentimentos e con emoções. E embora non son materiais, ou seja, non son físicas, non podemos tocar nelas físicamente, elas existen e deixan unha pegada nas persoas. Entón, é importante que ese alimento que nos damos a nosa alma sella bon, sella armónico, sella saudável. Da mesma forma que cuidamos o que comemos físicamente. A xente non come coisas que facen mal, mas há pensamentos que facen mal, há relacionamentos entre persoas que facen mal. Entón, o que facen os florais de Bach, por un lado, ajudan a persoa a tomar consciencia de qual é o alimento psicológico que está a tomar que non está a facer ben a súa vida. E por outro lado, se a persoa non ten moita consciencia disto, porque por veces acontece, a persoa o que vai sentir é unha especie como de encaixe na súa forma de pensar que faz ben, ou seja, unha harmonización da propia personalidade sen que a persoa teña moita consciencia. Independentemente de que a persoa teña ou non teña consciencia destas desarmonías emocionais, os florais de Bach actúan na mesma. Entón, o Dr. Bach acreditaba que as doenzas se producen porque existe unha dicotomía, unha disociación ou unha desarmonía ou un desequilibrio, como queiran chamar, entre a nosa alma e a nosa personalidade. Ou dito de outra maneira, entre o que nos pensamos e o que nos depois facemos. Ou seja, cando existe esa luta no noso interior, ele pensaba a doenza aparece. Claro que iso non aparece dun día para outro, ou sea, non é un día acontece e no día seguinte a xente está doente,
Mas con o tempo, se a persoa acumula este tipo de desarmonías, o corpo adoece, porque é como pues, unha desarmonía que depois se va a manifestar no corpo. Vamos a avanzar un bocado e vamos brevemente ver un bocado quen era o Dr. Bach. Vamos só ter unhas pinceladas da súa vida, porque a vida do Dr. Bach é interesante e máis aínda interesante é a filosofía que está por trás deste sistema terapéutico. Ese sistema terapéutico ou esa terapia non é simplesmente unhas esencias que a gente toma, a unha filosofía moito profunda por trás que está toda contida no libro do Dr. Bach, que depois vai aparecer, Cúrese a si mesmo. Foi o único livro que ele deixou escrito. Ele pensaba que ele era unha persoa moito sensível e pensaba que esta terapia debía ser accesible a todas as persoas. Ele naxeu en finais do século XIX na Inglaterra ou en Gales, e na altura a medicina non era accesible a toda a xente, o sea, non é como hoxe en día que a xente ten unha doenza mínima e temos médicos, temos enfermeiros, temos hospitais. Na altura había médicos, había hospitais e había enfermeiros, mas non había tantos, e os tratamentos pois, non estaban tan desenvolvidos como hoxe en día, e moita xente tiña carencia de servizos médicos. Entón, unha das ideas do Dr. Bach era que toda a xente que quisese tivese acceso a esta terapia. Por tanto, o que ele fez já no final da súa vida, pouco antes de morrer, foi destruir todo o proceso de investigación que ele fez até conformar o que hoxe coñecemos como os florais de Bach. Porque ele quería que ese proceso non fose unha forma de distracción para as persoas, que ninguén ficase, digamos, confuso nese proceso e que pegase só no resultado do que ele tiña investigado. Entón, por un lado, pois, é bom porque deixou un sistema moito fácil, moito simples de utilizar, mas por outro lado, pois non é moito bon porque há moita coisa que ele investigou e que nós agora non temos, né? Simplemente temos o libro dele, chamase Cúrese a si mesmo, Cúrese a si propio, non sei como que sería o título en portugués. E bon, o libro é moito bon e toda a filosofía deste sistema está contido nese libro. Para unha persoa que tome os florais de Bach pode ser interesante, mas acho que non é vital, porque simplemente a persoa que quere ficar mellor, ficar máis confortável con ela propia, mas para unha persoa que queira estudar esta terapia máis en profundidade, eu acho que é fundamental coñecer a filosofía do Dr. Bach, porque tamén vai dar moita información sobre como é que funcionan os florais. E há algúns florais que, a terapia é fácil de utilizar, mas o mundo emocional non é simples. É a dificultade que eu vejo nisto. O sea, a terapia é fácil, sí. O sea, o sistema, ele deixou todo moito claro. E as indicações que ele deu para cada floral son moito claras e moito profundas ao mesmo tempo. Mas o noso mundo emocional non é assim tan simples. Non sabemos, non é? Entón, acho que é moito interesante ler este libro para ter máis información sobre os florais. Aquí ten algunhas pinceladas da súa vida, tamén para saber un bocado como é que ele respiraba, o que foi a idea dele para estudar medicina, porque que ele estudou medicina. Ele era unha persoa moito sensível con todo, o sea, sensível de natureza e sensível tamén con o sufrimento das outras persoas. Foi unha das razóns pelas quais ele se decidiu estudar medicina, e ele comenzou, na área da medicina, comenzou a estudar homeopatía. Ele sempre, eu disse antes que unha das ideas ou dos fundamentos do Dr. Bach era a simplicidade, o outro era a pureza. Ele quería encontrar remedios que fosen o máis puros posíveis e que tivesen
poucos efectos secundarios. Voltamos un bocado á altura, ou seja, a época na cual ele desenvolveu o seu traballo, finais do século XIX, inicios do século XX, a medicina aínda era moito invasiva. Os métodos curativos eran moito invasivos, non había as seringas e todos os aparellos de altura dan un bocado de medo cando a xente olla para eles, e ele quería evitar ese sufrimento físico ás persoas. Entón, logo que terminou medicina, comenzou na área da homeopatía. Os primeiros estudos do Dr. Bach son na área da homeopatía. Ele foi un médico homeopático, seguidor de Hahnemann, e desenvolveu un traballo moito interesante na área da homeopatía. Desenvolveu 7 vacinas que aínda hoxe se utilizan. Mas para ele, a homeopatía, embora foi o punto de partida dele como médico e como investigador, non era suficiente, porque vocês deben saber que na homeopatía se utilizan unha grande variedade de substancias e nen todas son, algunhas son minerais, outras son animais, outras son venenos. O sea, as substancias que se utilizan na homeopatía, para ele aínda non eran o suficientemente puras, aínda non atingían ese status de pureza que ele estaba a procurar nos remedios dele. Entón, da homeopatía, ele deu un salto e comezou outra liña de investigación. De facto, os primeiros florais que ele patentou, que se non lembro mal, non me lembro, entón non vou dizer, porque non me lembro, acho que foi Clematis, Impatiens, acho que foron os primeiros. A primeira forma de ele elaborar estes remedios foi homeopática, depois mudou, depois já ele procurou e patentou 2 formas de elaborar os florais que non ten nada a ver con a homeopatía, mas de inicio a preparación foi baseada na homeopatía. Entón, esas son algunhas pinceladas da vida dele. Tamén, desde o inicio, cando ele comenzou con os tratamentos, con os doentes, ele já se apercibiu de que o carácter das persoas influenciaba moito no tratamento. Ou seja, persoas con caracteres diferentes e con o mesmo tratamento tiñan resultados diferentes. O que, a priori, se o carácter das persoas non tivese influencia, non tivese ningún tipo de influencia nos tratamentos, non debía acontecer, porque o tratamento é o mesmo para todos. Mas ele se apercibiu que non era así. E isto, hoxe en día, na altura, imaginen, na altura foi unha revolución, mas hoxe en día sábese que a atitude das persoas perante unha doenza é importante. Si callar o resultado vai ser o mesmo. O sea, se estou lembrar agora unha médica que contou unha vez o caso, 2 casos, 2 persoas con o mesmo tipo de cancro, mas con atitudes diferentes. E ela comentou que, embora as 2 faleceron, non conseguiron ultrapasar a doenza, mas a que tiña unha atitude máis positiva, máis activa perante a doenza, esteve moito máis tempo viva do que a outra que faleceu antes. Entón, sabemos que a atitude perante unha doenza é moito importante. Perante unha doenza e perante cualquier outra coisa. A atitude na vida, cando é positiva, cando é activa, cando temos vontade de lutar, temos a metade da batalla gaña. Entón, ele comenzou a percibirse desto e foi unha das razóns tamén pelas quais comenzou a traballar noutras liñas de investigación dentro da medicina. Mais pinceladas da súa vida. Bon, ele morreu moito novo, morreu con 50 anos e morreu un ano depois dele ter procurado os 38 remedios florais que ele considerou como seu método. As súas esencias florais. Diga? Sí, mas exactamente. Ele era unha persoa desde cedo, o sea, desde moito pequeno ele tiña unha saúde un bocado frágil. E
eu non vou entrar porque senón non teño tempo depois de desenvolver, porque sempre me acontece o mesmo. Começo a falar dele e fico unha hora a falar dele, da súa filosofía, e depois non falo da terapia. Entón, esa conferencia decidí, vou falar só da terapia e vou dar unhas pinceladas só, porque senón sempre me acontece o mesmo. Mas é moito curioso o proceso dele para encontrar os remedios. A primeira coisa que foi curiosa é que ele era un médico de prestigio na súa época e tiña unha consulta na rúa Harley, acho que chamase a Rúa dos Médicos en Londres, e ele decidiu abandonar tudo, ir para o campo, porque ele era un grande amante da natureza e ele pensaba que os remedios que ele procuraba estaban na natureza e que era a natureza que ia proporcionar os remedios para a súa terapia. Entón ele abandonou todo, fechou a súa consulta e foi con 2 malas para o campo. A primeira coisa así un bocado curiosa que aconteceu é que unha das malas, a mala que tiña todo o material de laboratorio, perdeuse pelo camiño. E a mala que chegou ao destino era a mala que tiña só os zapatos. Zapatos para camiñar pelo campo. Entón, a procura dele foi a camiñar pelo campo. Era como... A ver, eu isto tamén gosto contar con paréntesis e... sempre tendo en conta que o Dr. Bach era unha persoa moito sensitiva. O sea, eu acredito que cualquier un de nós vai ao campo e as flores non chaman por nós. O sea, ni as flores, ni as árbores, podemos sentir moitas coisas, mas non chaman por nós. Mas ele sí sentía que había energías contidas nalgúmas flores que chamaban por ele, e o que ele facía depois era experimentar nele propio os efeitos desa planta. Con isto que acontece? Que ele pasou por todos os procesos das emoções ou da súa psique desarmonizada para depois poder saber como é que funcionaba. O sea, ele experimentaba nele propio como é que funcionaban os florais, estes florais, e foron 38. Por tanto, a súa saúde ficou moito debilitada neste proceso todo. E no último ano de vida dele encontrou os últimos 18 remedios que conforman o que hoxe coñecemos como terapia floral de Bach. E pouco tempo depois morreu. E é verdade, é como se ele tivese unha misión, veio, cumpriu esa misión e partiu. O remedio, a terapia do Dr. Bach considérase unha terapia fechada, no sentido de que son 38 remedios florais e son 38, son os 38 que ele encontrou e designou como remedios florais de Bach, non há máis. O que temos depois son moitas investigacións posteriores a ele moito boas, a moita xente que ten feito traballos moito bons na área dos florais de Bach, mas son 38 remedios florais, non há máis que se posan sumar. Outros terán outros nomes, mas non son os 38 remedios do Dr. Bach. A combinación das súas 38 esencias florais pode tratar realmente cualquier causa emocional que nos posamos ter. O sea, porque son 38 combináveis entre sí, por tanto, faz a matemáticas e vamos ter un leque bastante grande. Este é o libro que le escribiu, Cúrate a ti mesmo. É un libro moito pequenino, moito finiño, mas moito profundo, é daqueles libros que há que ler e pararse a pensar no que está a dizer. E ele diz, no inicio, non é o objetivo deste libro sugerir que a arte da cura é desnecesaria, mas espero humildemente que ele se torne un guía para aqueles que sufren e buscan dentro de si mesmos a verdadeira origen das súas doenzas, de modo a que posan ayudarse na propia cura. Para ele era importante que as persoas tomasen consciencia dos seus propios erros. Bom, eu non vou entrar na súa filosofía, que como insisto é bastante profunda, mas ele acreditaba que somos nós os que temos poder para curarnos a nós propios. Eu sempre contemplo esta terapia como unha terapia de prevención,
e como un método de cura a longo prazo. O sea, na medida en que nos sellemos ben e na medida en que nos consigamos unha armonía interior, eso se va a reflectir no corpo. Claro que depois há outros factores que influencian, non é? A xente pode sair á rúa, cair, ser atropelada, en fin, há outras coisas. Mas ele acreditaba en que cada persoa ten moito que ver con o seu propio estado de saúde. Bom, sobre a origen da doença, o Dr. Bach, alguma das ideas, pois como disse antes, para ele é o resultado do conflito entre a mente e a personalidade. E ele diz, só será erradicada a través de esforzos mentais e espirituais. Tais esforzos, se realizados adecuadamente e con comprensión, poden curar e evitar a doença ao eliminar aqueles factores básicos que son a súa causa principal. Ele pensaba que os remedios físicos só actúan no corpo e só alivian os sintomas físicos. Mas se non vamos ao encontro da causa da doença, a doença vai aparecer por outro lado. O sea, é como se a xente, voltamos a esta idea desta disociación ou deste conflito entre a mente e a personalidade, o sea, este conflito interno. Se nós temos un conflito interno e non solucionamos ese conflito, a doença se vai manifestar de múltiples formas. Tú podes curar a doença de forma física, mas se o conflito continúa, depois vai procurar outro caminho para se manifestar no corpo, porque o conflito continua aí. Isto é como, eu faço un paralelismo, como quen ten unha ferida profunda, e a pele comeza a sarar, mas por dentro continua ferida, o sea, há que curar de dentro para fora, non de fora para dentro. Se dentro continúa a sangrar e continúa a apodrecer, por moito que por fora teña a apariencia de que está curada, por dentro ainda está mal. Entón, iso é un bocado igual. Se nós interiormente non estamos armonizados e non estamos ben, por fora pode parecer que estamos ben, mas o conflito continúa dentro. Entón, iso é unha das ideas que o Dr. Bach predicaba a través deste libro e das súas conferencias tamén. Esa outra das ideas que pode parecer un bocado dura, porque ele dicía que as doenzas moitas veces nos están a falar, nos están a dizer, nos están a advertir sobre elementos conflictivos que hai en nós. E o que ele dicía é que temos que procurar eses elementos, o sea, que temos que ouvir o noso corpo tamén, deixar que ele fale. Cando nos adoecemos, por que estamos a adoecer? O sea, ele dicía que, todos temos unha lição que aprender na vida. Claro, que o difícil é saber cual é a lição que temos que aprender na vida, non? Mas ele dicía, todos temos unha lição que aprender na vida. Entón, todo que sexa en contra desa aprendizaxe é sufrimento para nós. E aquí volta un bocado ao mesmo. O sufrimento é un correctivo que nos indica a lição que a través de outros meios non aprendemos e que nunca será erradicada, a doença, a menos que sexa definitivamente aprendida. Ben, non vamos insistir máis na vida e na filosofía do Dr. Bach, porque non é, digamos, non é o motivo desta conferencia. O motivo desta conferencia é dar a coñecer esta terapia. Entón vamos comenzar por que son os florais de Bach. Bom, os florais de Bach é unha terapia psicológica. Este frasquiño que vocês ven aquí é unha esencia já tratada e é o que a gente compra nas farmacias ou nas lojas onde venden florais de Bach. O sea, é un floral de Bach e isto é unha flor que dá orixe a un floral. O sea, o que nós facemos con isto é beber, ingerir
o conteúdo non é queimado, non se utiliza en aromaterapia, non é colocado no ambiente, é bebido. Entón, esa terapia o que faz é ofrecer unha serie de recursos perante os problemas da vida cotidiana. Problemas, insistimos, de origen emocional da vida cotidiana, desde o máis simple até o máis profundo, porque, como falei antes, son 38 florais que se poden combinar todos eles entre sí. Entón, desde un problema simples, que é un problema simples? Pois un problema que non leva moito tempo connosco, que non está a causar un grande problema na nosa vida. Son problemas simples, até a problemas máis graves ou máis profundos que levan já moito tempo instalados en nós. Vamos falar, por exemplo, do medo. Non é igual o medo de unha crianza cando vai... Non, vamos esquecer a crianza. Non é igual o medo de unha persoa cando vai ao dentista, que é un medo simples, pode ser pánico, mas é un medo relativamente simples, ou seja, que non está instalado en nós, que sabemos que cando a gente sair da consulta já pasou, que é o medo que unha persoa pode ter de falar en público. Son medos diferentes. É medo na mesma, pode ser pánico. Eso já depende da vivencia de cada persoa, mas non é o mesmo tipo de medo, porque o medo é un medo localizado, máis fácil de corrigir que unha persoa que teña fobías, por exemplo. Unha persoa que ten fobías precisa un tipo de tratamento máis alongado, máis profundo e máis tempo de tratamento. Un medo simples de teño medo de ir ao dentista, que acho que todos temos medo de ir ao dentista, a xente toma un floral antes de ir para lá e já está resolvido. Okay? Mas unha fobia non. Unha fobia non pode tomar o floral e já está resolvido. Ten que facer un tratamento. Por iso estamos a dizer que é desde o máis simples até o máis profundo. É un método completo e fechado porque é o que falaba antes. O Dr. Bach, cando terminou a súa investigación, falou, aquí está o sistema, é un sistema que já está criado, pensado, experimentado, e son eses 38 florais, non há máis. Ben, por que eu penso que un sistema de evolución espiritual, de crecimento persoal ou de inteligencia emocional? A inteligencia emocional, basicamente, é saber gerir as nosas emoções. Ou seja, é coñecer as nosas emoções, saber como é que somos nós. Non é coñecer todas as emoções do mundo, é coñecer as emoções que nós sentimos con máis frecuencia e saber gerir esas emoções, saber interagir con as outras persoas, saber facer, en definitiva, un bon uso das nosas emoções. É un camiño de autocoñecimento porque para saber gerir as emoções há que coñecer primeiro as emoções. Ou seja, a persoa non pode evoluir espiritualmente se non se coñece basicamente. E isto é unha camiñada, ou seja, non é un traballo a facer de un día, de un fin de semana, de un ano, é a vida toda a facer este traballo. Como é que eu sou, como é que eu reajo perante determinadas situações, cuáles é que son os meus medos, en que situações é que eu perco o controlo de mí propio. Todo iso é sabiduría interna da propia persoa. E para poder gerir eses comportamentos, a xente ten que saber onde están os seus erros, onde están as súas fallas. Non con o sentido non con o sentimento de culpa, con o sentimento objetivo de eu teño estas virtudes, teño estes defeitos e isto é con o que eu teño que traballar. Isto é o que eu teño. Isto é como, eu costumo colocar exemplos moito prácticos. É como cando a xente vai cociñar. Cando a xente vai cociñar ten unha serie de ingredientes. Poden ser máis ou poden ser menos, mas con eses ingredientes é que ten que facer o guiso, non ten máis. Entón, internamente é o mesmo. Eu teño unha serie de potencialidades. ou seja, de virtudes que posso desenvolver. Umas estarán máis desenvolvidas e outras estarán menos, mas eu teño potencial para desenvolver as miñas virtudes. Agora, teño unha serie de erros ou unha serie de
eu non gosto de dizer defeitos, de no virtudes, digamos, ou de virtudes en contra, pois esas son as miñas ferramentas. Para eu poder desenvolver a miña inteligencia emocional, teño que saber o que teño, senón é imposible. Entón, o sistema floral, a terapia do Dr. Bach, ten como, desde o meu punto de vista, dois camiños de actuación, dúas formas de actuación sobre as persoas. Uma é a que facemos os terapeutas con as persoas, ou seja, a persoa chega até a nós, e nós oferecemos a nosa ajuda e a persoa ten un problema X e nós oferecemos unha ajuda con os florais de Bach para ese problema. Pode ser que a persoa tome consciencia de cuál é o seu problema, de cuál é o erro, de cuál é o erro, de cuál é a situación que leva a que a persoa esteja como está. Mas normalmente non acontece, porque a persoa, no momento que comeza a sentirse mellor, deixa de tomar os florais. Entón, é moito difícil que as persoas tomen consciencia porque non pensan niso. Mas non faz mal, ese é o noso traballo, esa é a nosa función. A función do terapeuta floral de Bach é acompañar as persoas nesta camiñada, cando elas precisan e peden ajuda. Acompañar. Mas depois há outro camiño, que é o camiño que a gente faz, seja terapeuta ou non seja terapeuta, cando comeza a traballar consigo propia. Cando comezamos a estudar os florais de Bach, mesmo que seja por hobby, non ten que ser como face un terapeuta que face por hobby porque gosta e depois face como profesión, mas porque gosta simplemente de filosofía ou gosta de facer este traballo, a gente comeza a estudar os florais e, como depois vamos ver, comeza a perceberse de que estamos a traballar realmente con emoções, con virtudes, con material humano. Non estamos a falar simplemente de flores do campo. Estamos a traballar con material humano, material interno humano. E aí se produz unha serie de un aprendizaje moito interesante e un coñecemento da propia personalidade que é o que eu chamo un sistema de evolución espiritual e que só se pode facer cando a gente começa a estudar os florais. Cando falo estudar é ler sobre eles, saber, por exemplo, aquí temos o walnut, pois como funciona o walnut, como é que as persoas que precisan tomar walnut, como é que se manifestan, cuáles é que son os sintomas que as persoas apresentan, cuáles son os erros que levan as persoas a precisar walnut. O sea, por iso para mí os florais de Bach ten esta dupla vertente, se pode dizer? Esta dupla vertente. Por un lado, o que nos facemos para ajudar as outras persoas e por outro lado, o que as persoas facen como traballo interno. Acho que é moito interesante. Cando o Dr. Bach fala de toda a súa filosofía, eu acho que ele se está a referir sempre ao primeiro camiño, ao camiño do coñecemento interior. E aí é cando ele diz que quanto máis unha persoa se coñece a si propia, quanto máis unha persoa saiba como é que funciona, máis facilmente vai poder armonizar as súas emoções. E esas emoções armonizadas vão facilitar a súa vida. Eu penso que unha mente e unha psique armonizada non te tira os problemas da tua vida. Os problemas chegan na mesma, mas a tua atitude é diferente para enfrentarte a eles. É como un cabaleiro na Edade Media. Ele lutaba en cualquier circunstancia, mas se tiña unha espada e un escudo, pois lutaba mellor do que se non tiña nada, non é? E se tiña un cabalo já, entón era un cabaleiro. Iso já tamén falei un bocado, diz, en relación ao terapeuta floral, non é un sanador, mas un colaborador. Por qué? Porque é a propia persoa, a responsável da gestão das suas próprias emoções. Nós podemos ajudar con os florais, mas o proceso interno é de cada un. O sea, iso non é só o Dr. Bach que diz, acho que é bastante obvio, cada persoa é responsável pela gestão das súas emoções. E iso é interesante tamén, porque depois, cando a gente ten que dar florais a persoas, que o outro día unha persoa estaba a dizer, tú non me podes dar un floral para eu tratar con fulanito? E eu dicía, non,
Non posso porque és tú que tes, o sea, non é fulanito que te que mudar, és tú que tes o problema, non é fulanito. O sea, és tú que non estás a traballar ben con ele. Ben, eses son os 38 florais de Bach. Están a ver aquí, temos un floral que non é unha flor, que é agua de manancial, é o rock water, é o único floral que non é unha flor, e há outro que que é o chestnut bud, que tamén non é unha flor, é un botón. O chestnut, o castañeiro, dá moitos florais de Bach. Temos o chestnut bud, temos o white chestnut, o red chestnut, e debe haber máis algún por aí, que agora non estou a lembrar. Ben, como funcionan os florais de Bach? Ya expliquei un bocado isto das dúas vías. Por un lado, tomar consciencia da desarmonía do proceso armonizador, e cando non há consciencia, mas o que é interesante é que os florais actúan na mesma. Os florais de Bach son catalizadores ou desbloqueadores, non sei se esta palabra existe ou eu a inventei, de unha información que já existe no interior de cada un de nós. Ou seja, eles non aportan nada diferente e non aportan nada que nós já non teñamos no interior. Ou seja, é como se eles o que fixesen é un traballo de limpeza ou sí, como de catalizar as nosas propias enerxías. Os florais de Bach traballan con enerxía. O sea, é unha das chamadas terapías naturais energéticas. O que nós vamos a beber cando tomamos o floral é a enerxía de unha determinada planta consolidada ou, digamos, sintetizada na flor. O sea, o que nós tomamos é a enerxía desa flor, de 38 ou 36 flores diferentes. Non tomamos a enerxía das follas, ni da raíz, nada. Só se utiliza a flor desa planta ou desa árvore, porque há moitas florais que son árvores. Entón, o que nós tomamos é parte do padrón energético da planta concentrado na flor. Diz, este padrón ten cualidades terapéuticas e coincide no ser humano con padrões energéticos armónicos e en equilibrio que nos chamamos de saúde. A doenza exprésase a través de padrões energéticos en desarmonía ou desequilibrio, sellan mentais, emocionais ou físicos. Estes remedios, a través das súas frecuencias armónicas, ayudan por resonancia a corrigir estes padrões en desequilibrio. Esa é unha explicación máis ou menos científica de como que funcionan os florais. Sobre isto há moita controversia. Por qué? Porque isto como na homeopatía, cando alguén analiza unha boliña homeopática, non encontra nada, só encontra azúcar, porque non se está a traballar con sustancias físicas. Se a xente analiza un frasco de florais de Bach, o que vai encontrar é agua e álcohol. O álcohol, acho que é brandy, porque actúa como, como chamase eso? Conservante, o sea, a única función que ten é conservar a agua para que non apodreza, e agua, que a agua o que faz é o efeito de transmisor, ou seja, é como a agua canaliza a enerxía desa planta. Entón, é o que vai encontrar. De aí que há moitas persoas e há moitos estudos en contra e moita xente que, como non há unha evidencia científica física das sustancias que hai, pensan que todo isto é efeito placebo. Mas quen tomou florais de Bach sabe que non é efeito placebo. O sea, quen tomou homeopatía alguma vez e teve bons resultados, porque isto como todo, tú podes tomar unha aspirina, non sei, para curar unha ferida, mas a ferida vai continuar aí, porque se callar a aspirina non é o que tú tens que tomar. Isto é o mesmo, se a un terapeuta ou tú tomas remedios florais de Bach que non son os que tú precisas, ou tomas homeopatía que non é a que tú precisas, pois non vai facer o efeito que tú procuras.
Ou se tomas florais de Bach para curar unha constipación. Pois non, eu non vou tomar florais de Bach para curar unha constipación porque non é a función deles. Agora, si poso tomar florais de Bach se estou constipada e esa constipación me está a producir un desánimo tan grande que pois poso tomar aí un floral, mas va a ser pelo desánimo producido pela constipación. A constipación va a continuar na mesma. Non sei se me estou a facer entender. Entón, esta terapia funciona a outro nivel, funciona a un nivel energético e a través dese nivel energético que entra no noso organismo e que armoniza o que le ten que armonizar no noso organismo a nivel energético, non a nivel físico. Entón, se a xente vai a procura de evidencias físicas, pois non as vai encontrar. Vamos ver aquí a definición do Dr. Bach sobre como é que funcionan os florais, porque ele propio ya está a dizer, a través da súa alta vibración, determinadas flores, arbustos e árvores selvagens de orden superior ten o poder de aumentar as nosas vibracións humanas e deixar libres os nosos canais para as mensaxes do noso eu espiritual, anegar a nosa personalidade con as virtudes de que precisamos e así lavar os defeitos que son causa dos nosos males. Ele, cuando ele procurou as flores que precisaba para o seu sistema, ele procurou moito, non pegou en cualquier flor e en cualquiera árvore. Por exemplo, non há plantas venenosas no sistema floral de Bach, non há plantas venenosas, e as árvores tamén ten unhas características determinadas. É moito interesante. Há un estudo moito interesante de un biólogo que fez un libro, agora non me lembro o nome do livro, mas ele faz un estudo de investigación das propiedades, ou mellor, das características das plantas e das árvores que proporcionan os florais de Bach e como as emocións negativas que tratan esa flor ou ese remedio ou esa esencia se corresponden con as características da planta ou da árvore. É moito interesante, porque é como se a planta ou a árvore tivese todas as características negativas dese floral. Por exemplo, estou a lembrar do impatiens. O impatiens é unha planta moito alta. Depois vou procurar, non sei se teño por aquí, mas vou procurar se teño unha imaxe para vocês verem. É moito alta, pode pasar do 1,80 m de altura e é considerada unha planta invasiva porque onde la crees non crece máis nada, primeiro porque é tan alta que non deixa que as plantas máis pequenas teñan sol, con o cual morre e comeza a invadir. E depois ten unha raíz moito pequenina, ou seja, unha planta de máis de 1,80 m con unha raíz así. Vese na fotografía, unha coisa moito curiosa. Non é o normal, non é? A altura precisa raíces. Cando depois vamos procurar o floral impatiens e vamos estudar as características desarmónicas deste floral e como que as persoas que precisan tomar impatiens están, digamos, cando precisan tomar o floral, encontramos que son persoas que invaden o espazo vital das outras persoas, son persoas que ian dizer que crecen, non crecen porque non son plantas, mas que ten moita presa para facer as coisas, ou seja, como as plantas, elas crecen moito, invaden todo e as persoas que precisan tomar impatiens ten ese comportamento, non ten consideración con as necesidades das outras persoas. Entón terminan por afogar, se pode dizer, afogar as outras persoas e as persoas impatiens non ten tanta presa por facer as coisas que non aprofundan en nada, igual que as raíces do impatiens, que non ten profundidade nenhuma. Entón é moito curioso, non é? Ver como ele, de alguma maneira, intuiu as características da planta que depois se manifestan na propia emoción en desequilibrio. Entón, pronto, por iso estaba aquí, pois, só destacar que non é cualquier flor e non é cualquier árbore que ele vai procurar. Diz, non há unha verdadeira cura sen unha mudanza na orientación da vida, ou seja, volta ele aquí a dizer
que a própria persoa é que ten que mudar os seus hábitos emocionais para poder ter resultados duradouros. Isto é un exemplo que eu trouxe para ver como algúns comportamentos humanos, isto foi unha coisa que encontrei, ou seja, como algúns comportamentos humanos se poden traballar con os florais de Bach. Por exemplo, aquí temos unha imagen onde há diferentes comportamentos negativos que cualquier un de nós pode sentir ou experimentar en algún momento da vida. Entón, se eu me alimento en exceso con alimentos inadecuados, como é que eu posso traballar esta desarmonía? O que está por trás disto? Posso traballar con Agrimony e con Mimulus. O Agrimony é o floral que neste sistema nos chamamos da máscara. Normalmente as persoas o que facen é esconder os seus medos, esconder os seus problemas por trás de unha faz alegre e, ou seja, facerse conta de que non acontece nada, mas acontece. Non é? É como tamén costumamos chamar o floral do payaso, porque é como que está sempre a rir, está tudo ben, mas non está ben. Ou seja, estás a disfarzar os teus problemas, sellan eles os que sellan, mas estás a disfarzar os problemas porque tens medo de enfrentar eses problemas. Entón, é moito común que este tipo de atitudes nas persoas deriven en comportamentos compulsivos, sellan de alimentación, sellan nos xogos, sellan con as drogas, ou é unha forma como de evitar enfrentar o problema que tú tens, sella cual sella o problema. Entón, é un comportamento Agrimony. Moitas veces as persoas que se alimentan mal, e non estamos a falar de gordos ou de magros, porque pode ser unha persoa con exceso de peso, mas pode ser unha persoa con anorexia ou con bulimia. O que está por trás disso é unha forma de esconder os seus problemas por trás de un trastorno, neste caso alimentar. E pode ser o Mimulus tamén, porque o Mimulus é un floral que pertence ao grupo do medo, que é o grupo número 1, mas as persoas que precisan tomar, ou as persoas que ten características Mimulus, son persoas que sofren moito de ansiedade, porque o Mimulus, as persoas de características Mimulus costuman ser persoas moito sensíveis, até poden ser hipersensíveis, mas ten moito medo de non gostar as outras persoas. Ten medo de mostrarse tal e como elas son. Entón, moitas veces, elas son persoas reprimidas, elas propias se reprimen a si mesmas, fantasean moito en que farían cousas grandiosas, ou moitas veces fantasean con que son os heróis que salvan a un grupo. Mas por qué? Porque depois na vida real toda esa coraxe que eles ten, porque son persoas moito corajosas, mas ten tanto medo que a coraxe fica como diluída no medo que elas ten. Entón, geran moita ansiedade. Depois están moito preocupadas con o que os outros pensen de si propias. E iso gera ansiedade. Entón, a ansiedade pode derivar tamén nunha conducta compulsiva. Outro comportamento, duvidando dos meus dons e da miña capacidade. Vexan que eu tirei esta imaxe, e aquí xa ni me lembro de onde tirei a imaxe, mas como eu me maltrato. O sea, esos son comportamentos que eu penso que todos nós en algún momento o vivemos ou vimos como as outras persoas poden experimentar estes comportamentos. Cerato. Cerato é un floral que ajuda precisamente as persoas que duvidan das súas capacidades. As persoas cerato costuman ser persoas moito seguras de si propias, saben perfeitamente o que elas ten que facer e o que queren facer, mas tamén ten medo de fallar, ten medo de cometer erros. E entón, aí, elas, antes de tomar unha decisión que elas saben, ou seja, elas já saben
o que ten que facer, van e preguntan aos outros: "Olla, achas que isto está ben?" E que acontece cando nos comenzamos a perguntar aos outros? Pois que toda a xente opina, que pronto, a xente diso que parece mellor, non é? Mas iso non quer dicir que sea o mellor para ti. E estas persoas dubidan tanto das súas propias capacidades que finalmente cometen erros, mas cometen erros por preguntar, por non seguir a súa intuición. Outro exemplo, sabotando o meu suceso con o meu medo. Bom, o mimodus já falei. E o large? O large, as persoas large ten unha autoestima tan baixa, tan baixa. O mimulus tamén, O mimulus tamén ten autoestima moito baixa. Por qué? Eu penso que a autoestima, a xente que nace con moita autoestima. E a outra xente que temos que traballar nosa autoestima. O sea, a xente que já nace con ela moito traballada e a xente que non, que vamos traballando na medida en que a xente vai facendo experiencias. Mas a autoestima é como un músculo. Cuanto máis traballes a tua autoestima, ela máis se fortalece. O large comete un erro moito repetitivo. E é que, perante unha situación onde ten que dar un paso en frente, non dá ese paso en frente, nunca. Entón, o que acontece? Que como nunca dá un paso en frente, sempre está con a mesma sensación de fracaso. Mas o problema do large é que o fracaso dele é anticipado. O sea, ele antes de tentar já pensa que vai fracasar e entón non tenta. É como un círculo. Vou fracasar, non tento, non avanzo, vou para atrás. Entón, está sempre nesa situación. Por iso diz, sabotándome o suceso con o meu medo. Teño medo de fracasar, entón non tento. Entón, como non tento, séntome fracasado. Nunca sai dese círculo. E o mimulus e large son dois florais que son moito diferentes, mas moitas veces van unidos. E o mimulus pelas características que já falei antes. Criticando os meus esforzos e conquistas, podemos traballar este maltrato que nos facemos sobre nós propios con crepe apple. Este floral, que é a masá selvagem, estas personalidades son moito críticas con elas propias. Todo ten que ser perfeito. O sea, eles ten unha visão da súa vida e da súa personalidade e deles propios tan elevada e tan perfeita que o máis mínimo, a máis mínima imperfeição face con que as persoas sejam moito duras con elas propias. O sea, o crepe apple ten que aprender a relaxar un bocado e que por veces as coisas non corren como nos esperamos, até a nos propios non corremos como nos esperamos, mas eso faz parte da vida de aprendizaje. Entón, vean aquí máis un floral que podería servir para esa situación da vida cotidiana. Manténdome en relacionamentos tóxicos. Pois isto acontece moito, non é? Que a xente está en relacionamentos que sabemos que son tóxicos, mas que a xente non sai de aí. Normalmente é por medo. No caso, aquí eu coloquei un que podería ser Centauri. As persoas... Centauri. As persoas Centauri son persoas que ten medo de de perder o amor dos seus seres queridos. Entón, ten tanta necesidade de aceitación e de sentir que os outros gostan deles que facen cualquier coisa, mas cualquier coisa, por continuar perto das persoas que eles aman. Mas isto provoca moitas veces situações de abuso. Abuso de persoas que ten unha personalidade máis forte e abusan da bondade e da generosidade que é propia do Centauri. E o último exemplo que eu coloquei aquí, escondendo quen sou para agradar aos outros, temos o Agrimony, temos o Mimulus, temos o Centauri, e acho que já expliquei un bocado esa situación con o Mimulus, con o Agrimony. Esos son exemplos, porque há unha coisa nesa terapia que é fundamental e que é importante comprender. Non há, como é que se diz? Cualquier floral
pode servir para tratar as situações que a gente precise. Ou seja, duas pessoas com a mesma situação emocional podem receber florais diferentes. Porque não é a situação que determina o floral que a gente vai tomar, é como a gente vive essa situação. Por isso, os tratamentos de florais de Bach são personalizados. Não há tratamentos, eu sei que existem, porque, pronto, finalmente a indústria o que quer é vender, não é? E a gente vende tratamento, ou seja, florais para a ansiedade, florais para o medo. Não pode haver um tratamento específico para a ansiedade ou para o medo, porque cada pessoa vive a ansiedade ou o medo, ou o que seja, de uma forma diferente. Então, a única forma de nós podermos dar os florais que a gente precisa é com uma entrevista pessoal, é falando com a pessoa e tendo informação de como é que a pessoa vive esse medo, quando é que vive esse medo, por que vive esse medo, e aí é que nós podemos administrar os florais. Por isso, o que eu fiz agora é um exemplo para explicar como é que os florais podem ajudar na nossa vida cotidiana, mas todas essas situações que estavam ali colocadas poderiam ser tratadas com outros florais, dependendo da pessoa. Bem, vamos ver alguns elementos práticos. Esses son os grupos, você perguntou pelos grupos, esses son os 7 grupos. Eu falei no inicio que unha das obsesións ou das premisas do Dr. Bach era a simplicidade. Então, ele, cando terminou o seu sistema, cando fechou o seu sistema, encerrou ou organizou os 38 florais en 7 grupos. Cada grupo está con digamos, con unha emoción chave a traballar. Entón, estes son os 7 grupos. Mas isto foi no final, porque a primeira clasificación do Dr. Bach, e é a clasificación que eu utilizo nos meus seminarios, nos meus cursos, é esta. Ou seja, están os 7 florais que son os primeiros que ele encontrou, ou seja, os 12 primeiros que ele encontrou, que son os florais, que chamamos florais tipo. Depois, os 7, que son os chamados 7 ajudantes, que son os 7 que ele encontrou depois, e os últimos que eu falei que foron quase todos encontrados no último ano, e que quase todos son flores de árbores, que son os 18 últimos florais, que son os florais máis espiritualizados. O sea, esta é a clasificación final, que é a máis simples, e cando a gente vai estudar os florais é a máis fácil, porque temos 7 grupos con os florais aquí dentro. Estes son os florais do medo, estes son os florais da incerteza, e a gente só ten que lembrar, digamos, da emoción que a persoa precisa traballar para ir procurar o floral. Mas é moito interesante depois estudar os florais na orden de descoberta que o Dr. Bach fez, non é? O sea, esses, que non me lembro, ya, acho que o primeiro foi Clematis, Impatience, que non sei, Impatience, e non sei se foi Mimulus, ya non me lembro. Mas pronto, esta é as dúas clasificações que eu misturei aqui para que vocês possam ver como que estão clasificados os florais. E esta é outra clasificação, esses são os 7 florais, ou seja, os 7 grupos e os florais que estão dentro de cada grupo. Isto é interesante, sobre todo, para cando a gente quer estudar un bocadiño os florais, non perderse, porque son 38 e é moita información. E así e a gente pensa, e como é que eu comenzo a estudar isto? Como é que comenzo? Pois con os grupos. Isto non vou explicar moito, porque senón perdería moito tempo e non é o objetivo desta conferencia, mas só dizer que os florais ten un aspecto negativo, que é o aspecto que a gente estuda, e un aspecto positivo que é, digamos, o que o floral produz na persoa cando toma o floral. Que acontece? Que a gente, o que identifica nas persoas son os aspectos negativos, que son os aspectos que há que traballar. Entón, o que máis estudamos son os aspectos negativos.
porque é o que recoñecemos, o sea, os positivos non precisan ser traballados, entón. Isto podemos enviar se alguén tiver interese, porque o que fiz aquí foi separar os grupos e os sintomas máis os síntomas xave o máis destacados de cada floral, mas non vou entrar aí. E ya para finalizar, só vou aquí como máis un exemplo, algúns remedios, e insisto, só como exemplos para que vocês vean como os florais poden ser, como diferentes florais poden ser utilizados para unha mesma coisa. Por exemplo, aquí vamos ver unha emoción que hoxe en día sufrimos moito, que é a ansiedade, non é? E vamos ver diferentes remedios que cualquier un deles podería servir para o tratamento da ansiedade. Isto para que, cando a xente diga, pois teño aquí unha fórmula para tratar a ansiedade, a xente dice, non, eu teño que ver de onde que ven a miña ansiedade. Porque a ansiedade a xente pode sentir por moitas coisas. Vamos ver agora, por medo, por incerteza, por moitas coisas. Entón, se tivésemos unha ansiedade producida por medo a alguma destas causas, por exemplo, perder o traballo, perder de traballo, alguma destas causas, ou seja, coisas cotidianas moito identificáveis e moito do día a día, o remedio que a xente podería tomar sería mímulos. Já dix antes que os mímulos son os grandes ansiosos, por dizer de alguma maneira, do sistema. Costuman sentir moita ansiedade. Tamén falamos deste continuo fingimento, ou sea, persoas que están a disfarzar o que están a sentir, que evitan a solidão. Esa é unha característica dos agrimony. As persoas agrimony que están o sea, que están nun estado agrimony tentan estar sempre acompañadas de persoas. Para eles o pior que pode acontecer é ficar en sosiños, porque cando fican sosiños já non poden esconder nada porque están sosiños. Entón, sempre están a procura de festas, a procura de persoas, a procura de cualquier coisa que faça con que eles non teñan que pensar nos seus problemas. É o agrimony. É un bocado curioso, mas cando unha persoa ten a súa frente un agrimony, cando un terapeuta temos a nosa frente unha persoa que precisa tomar agrimony, a persoa ven a ti, mas non acontece nada. Está todo ben. E se está todo ben, entón, como pode ser que esteja todo ben e tú non te sentes ben? Non é? É como un paradoxo. Mas a persoa é incapaz de verbalizar que há algún problema con ela. Tamén podemos sufrir ansiedade por exceso de traballo. Isto é moito común hoxe en día. Há dúas formas, há dois florais no sistema que ia dizer traballan sobre exceso de traballo, mas sí, que poden actuar sobre as persoas que non saben gerir o seu traballo. Unha é esta, que é Elme, e outra é Oak. Mas vexan as diferencias, por exemplo, entre un floral e outro, ou entre unha actitude e outra. As persoas Elme sofren por exceso de traballo, mas non son elas que van a procurar ese traballo. O sea, son persoas que ten moitas cualidades, persoas que son moito eficaces, persoas que son boas traballadoras, o que non chamaríamos un bon profesional, e son procuradas por eso mesmo, pelas cualidades que elas ten. Entón, como son persoas que saben organizar o seu traballo, saben facer as coisas ben, de repente toda a xente ou todas as coisas vão ter con elas. E eventualmente elas poden sufrir de falta de autoestima porque é tanta carga que elas ten que non posso con isto. Elas poden, mas pensan que non poden. E aí elas poden sufrir de ansiedade, poden sufrir de baixa autoestima, poden sufrir de moita coisa. Mas vean, mas depois temos outro floral que é Oak,
que tamén pode ter exceso de traballo, mas a diferenza é que aquí é ele que sente que ten non é a necesidade, a responsabilidade de facer eses traballos e de non deixarse ayudar. Entón, son dois florais que traballan quasi no mesmo, mas vean que a atitude das persoas é diferente. Que este é o do que estou a falar agora, que é a flor do carvalho. Como que é o carvalho? Como árvore. É forte, non é? Há unha árvore que a gente, o sea, cando a gente ve un carvalho, o que pensa? Forza, non é? Poderío, non sei, a gente ve unha siñeira aquí no Alentejo, que é a familia dos carvallos, e como que é forte na terra, é como robusta, é como, non vou dizer indestructível, porque non é indestructível, mas o que transmite esa árbore é iso, é fortaleza mesmo, é poder. As persoas son así tamén, e eu poso con todo. Eu posso estar quase deitada no chão, as asiñeras poden estar ali todas tortas, mas elas continuam vivas e poden pasar calor e falta de agua e elas continuam vivas. É como algo, ele pode com tudo, mas o seu orgulho pode ser precisamente o que faça com que termine por cair. Mas ese exceso de traballo pode producir tamén ansiedade. As persoas impatientes, tamén vimos antes, as persoas impatientes son tan impacientes, ten tanta presa que poden sufrir de ansiedade precisamente non pela súa presa, porque para eles a súa presa é o estado natural delas, pelo que eles achan que é lentidão nos outros. Que non ten por que ser lentidão, mas eles achan que é lentidão, entón ese pensar que os outros non acompañan o seu ritmo produz ansiedade. De facto, as persoas impatientes nunca están paradas, nunca están paradas, é un continuo mexer. Outro floral que tamén produz, o floral non, a tipoloxía que produz ansiedade é o vervain. O vervain son persoas que ten moito entusiasmo, ten exceso de entusiasmo e ten moita necesidade de transmitir o que para eles é bon. O sea, eles acreditan nunha tarefa ou acreditan nun ideal ou acreditan no que sella e axan que é tan bon que senten a necesidade de que toda a gente coñeza iso para o cual eles están a traballar. E por moitas veces ese entusiasmo é tan grande que dá conta deles, porque non saben regular. Bom, e con isto penso que vou fechar aquí a conferencia. A miña idea era transmitir un bocado como que funciona esta terapia. Sempre que fiz unha conferencia sobre os florais de Bach, falei moito da filosofía que está por trás deste sistema e falei pouco do propio sistema en sí, como é que ele funciona. Non vou continuar porque se continuo quasi posso dar un curso, ou seja, há moito que coñecer nesta terapia que de moita ajuda para as persoas, porque, como dicíamos antes, pode ajudar as persoas a regular, a coñecerense elas un bocadiño mellor, a coñecer un bocadiño mellor as súas emoções e poder ter un día a día pois con máis cualidade e poder sair de algunhas situações de unha forma pois moito máis natural do que se a gente tomase outro tipo de remedios. Moito obrigada pela paciencia e, espero que teñan gostado e obrigada.